Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela, na radio do corazón da Mariña, neste programa adiantado de hoxe, porque como sabedes, pois as rapazas do Pescado Rubén van xogar este fin de semana a Copa de España, van viaxar, polo tanto pois adiantamos este programa ao día de hoxe a mércores. Saúdovos como sempre Ramón González, Matías Nicieza está no control de son, Fátima Ríos pois ao cargo das redes sociais do programa, e Manuel Gil pois está a gravar o programa para que non só poidades escoitar Xogo Bonito na Radio Burela, sino que tamén o vexades na canle de YouTube do Pescado Rubén. Bueno, non puido ser na pasada fin de semana, o Burela, pois, como sabíades, chegou hasta o último día con opcións de gañar o título na primeira división feminina. Pois finalmente o título é para o Gimber Roldán, campeón, segundo o Atlético Navalcarnero, o Futsi, e terceira praza, eso sí, conseguiron alcanzar o podio as discípulas de Julio Delgado máis Lucas en esa última xornada ao derrotar o Alcorcón por un tanteo de 2-1. Como dicíamos, novo campeón o Gimber Roldán, pois á volta da esquina xa a vindeira fin de semana pois está o próximo reto das xogadoras de Julio máis de Lucas, esa Copa de España que se vai disputar en Cádiz, e que, bueno, pois deparou un enfrontamento nos cuartos de final entre o Pescado Rubén e o Ourense en Viaria, un derbi galego. Hoxe pois imos abordar esa actualidade do equipo feminino, pois cunha das xogadoras da plantilla, con Lara Balseiro. Boas tardes. Boas tardes. E bueno, pois imos falar dese partido primeiro de Liga, dese 2-1, esa victoria do Pescado Rubén contra o Alcorcón, os goles de Dani no minuto 9, empatou a xiña Vania Sotelo prácticamente no minuto 10, e Cilene nunha acción pois no último minuto do encontro, pois deulle a victoria ao Pescado Rubén Burela, esa victoria que, como decíamos, pois valeulle o podio, o terceiro posto na Liga despois desa derrota da Universidade de Alacante contra o Gimber Roldán. Bueno, Lara, causache baixo nese encontro. Primeiro de nada preguntarche como te encontras e, bueno, como foi esa ausencia, porque a que se debeu? Bueno, pois manqueime no quencemento contra o Guadalcacín, bueno, estiven adestrando con molestias e finalmente, como non podía, pois fixeronme probas e atopáronme unha microrotura fibrilar no cuádriceps. Bueno, ahora estou traballando ca fisioterapeuta e co preparador físico para intentar poder aportar aínda que seña un pouco na Copa de España. Sempre complicadas, non? Esas lesións musculares sempre teñen a súa amiga, non? Sí, porque, bueno, pois, por exemplo, un esguince de tobillo, pois véndalo forte e permíteche xogar, aínda que despois se hinche, pero unha rotura fibrilar, pois, limítate un pouco máis. Pois, oxalá que poidas estar coas compañeras nesa Copa, da que falaremos máis adiante. Bueno, partidazo. Alcorcón e Pescado Rubén sempre xa son dous dos mellores equipos da Liga todos os anos. Sí, xa sabíamos que iba a ser un partido moi disputado, que se iba a ver moi bo xogo, moi boas ocasións, había na pista xogadoras de moito nivel e sabíamos que iba a ser complicado sacar os 3 puntos. Bueno, era difícil que puidasen pinchar Futsi e máis os outros dous equipos que estaban implicados, Gimber Roldán e Alicante, que xogaban un contra o outro. Difícil que os tres puideran pinchar, aínda que se podía dar, pero, bueno, imagino que era importante facer os deberes e acabar ben diante da afección, non? Sí, nos no último tramo de Liga o obxectivo que nos poñíamos era ir gañando partido a partido e collendo boas sensacións. Quizás se nos marchou a posibilidade da Liga perdendo os 3 puntos en Roldán, pero, bueno, hasta o final estivamos aí peleando, contra o Alcorcón pois tiñamos que facer o noso traballo, conseguir os 3 puntos e intentar facer un bo xogo para ir con boas sensacións á Copa.
Costou moito contra un rival moi complicado, moito talento, como dis. Empezou moi ben o equipo, despois quizá o Alcorcón xa se foi asentando no partido e davos un pouco outra vez un plus o xogo de 5, non? Sí, é unha situación de xogo que levamos adestrando moito tempo, todo o ano, que nos está axudando moito a desatascar partidos e bueno, utilizámola para intentar gañar, que era o noso obxectivo. Bueno, como ves ao rival, ao Alcorcón? Digo, e porque a xente que asistimos a Vista Alegre sempre nos sorprende un pouquiño que non sexa capaz de loitar hasta a última xornada, non? Sí. Con esa calidad, ese talento que ten. Sí, a min personalmente tamén. Si miras unha por unha xogadoras que ten na plantilla, pois ten unha plantilla, pois era o que falaba eu con algunha xogadora de Alcorcón antes do partido, pois para estar mínimo cos 4 que estábamos aí pelexando perfectamente. Non sei por qué cambiaron de adestrador ahora ao final de tempada, iso pode ser tamén un síntoma, igual non estaban cómodas, non o sei, a verdad, pero sí que sorprende que non esteña un pouco máis arriba con nós. Bueno, acaba a liga regular, non a tempada, acaba a liga. Que nota lle pos ao equipo? Pois na liga eu poñolle, non sei, unha boa nota. A verdade é que o Burela fixo unha aposta este ano por conseguir un equipo que gañara títulos, pero se te paras a mirar os equipos que estábamos competindo, pois os outros 3 equipos mantiñan o bloque dos anos anteriores. Igual facían unha incorporación, pero o resto de xogadoras estaban acostumadas a xogar xuntas, e non era o noso caso. No noso caso, pois había xogadoras novas xa a principio de tempada, en xaneiro chegou Cami, agora faltando 2 meses chegou Jenny, entonces bueno, eso leva moito traballo, compenetrarse. Quizás se fora máis largo o campeonato, igual nos viría mellor, quen sabe, pero creo que bueno, que o equipo que o fixo ben. Falabas de que os demais equipos mantiñan o bloque, incluso en algúns casos con incorporacións moi relevantes, non? Pensaba, por exemplo, en Vanessa Pereira, que estábamos vendo a medida que víamos o partido na prensa, non? A medida que víamos o partido do equipo, tamén tiñamos unha pantalliña vendo o Jimba Roldán decisiva no partido, non? Sí, Vanessa é unha xogadora de moito nivel, foi nomeada moitos anos mellor xogadora do mundo e, bueno, veo a España a demostralo e axudar ao Jimbe. No caso, por exemplo, da UA, pois creo que tivo unha baixa de Chicho a principio de tempada e ficharon a Carmen, pero é unha sola incorporación. O Fusi leva moito tempo co mesmo bloque. Incorporaron, creo que este ano, a Bruna e xa está. Tú, si levas moitos anos traballando o mesmo adestrador, mesma filosofía de xogo, cas mesmas xogadoras, pois ao final nótase. Bueno, primeiro título para o Jimbe Roldán, creo, na súa historia. Supoño que tamén recordará un poquinho os momentos vividos no primeiro título do Burela, non? Sí, eso lles puxen eu no Twitter, mandeilles unha felicitación, porque alégrome que se non somos nós as campeonas, pois que sexa o Jimbe, porque, por exemplo, traballa moito ca base, son xogadoras moi xóvenes, con moita proyección, e bueno, sempre é bonito. Dixenlles que bueno, que eu recordaba aquela primeira liga que aínda se me poñían os pelos de punta, así que imaginaba que podían estar a sentir elas. Además, imagino que moi positivo para a liga femenina este desenlace de campeonato con 4 equipos todavía hasta o último día con posibilidades. Sí, durante todo o ano falamos eso, de que a liga era moi competida, que eu non recordaba outra liga así durante tanto tempo, e que, bueno, que iso, queiras que non, crea afección. Nos últimos partidos, no último período do ano, pois veíase que había máis xente no pabellón do Jimbe, que animaban moito, e claro, si vas a ver un partido e resulta que as chicas lle ganan a un equipo que ten moito nombre en España, pois xa atrae máis. Se a seguinte xornada volven a xogar, imagínate, no caso noso contra o Burela e nos ganan, pois atrae máis xente, e así hasta o final que te xogas a liga. E bueno, ao final nesta liga o que conseguimos, eu creo,
crear máis afección polo fútbol sala femenino. É importante porque además o nivel do espectáculo é moi alto, non? Sí. Calquera que vexa, que se pare a ver xogadoras de moitísimo nivel, Filene, por decir nombres, esquecer a outras xogadoras, Vanessa Pereira, Ariane, o nivel é altísimo. Sí. Bueno, como afrontades os seguintes retos a Copa de España? Bueno, pois como cada vez que nos xogamos un título con moita ilusión, temos a ilusión de conseguir ao menos un título este ano, porque levamos todo o ano traballando moitísimo, moitas sesións, moitos adestramentos, moitas horas dedicadas a mellorar, e claro, parece que se non ganas un título non se ve reflexado ese premio, entonces o noso obxectivo é traer a Copa sexa como sexa. Quizá pode ser, non digo máis asequible, pero pode virlle ben ao equipo pois unha semaniña e ese margen que dicías ti, non, de esa necesidade de acoplarse, de ir facendo equipo por moitas novidades no plantel. Quizá pois a Copa parece máis indicada quizá para poder ser un título do Burela. Sí, pode ser, por eso, porque é xusto ao final de tempada e cando o equipo pois estará máis compenetrado, leva máis tempo traballando xunto e creo que estamos preparadas. Bueno, pois por recordar aos nosos lectores, antes de falar desa Copa con Lara, do primeiro enfrontamento que xa está estipulado, pois a Copa de España de fútbol sala pois vaise disputar a vindeira fin de semana, vai ser en Cádiz, como dicíamos. O rival do Pescado Rubén vai ser o Ourense Vialia, vai ser o venres o partido a partir das 7:30 da tarde. Bueno, pois o único derbi, galego dos cuartos de final. Outro equipo galego que vai competir vai ser o Poio Pescamar, vai se medir o Atlético pois nos cuartos de final que van a abrir a competición ás 10 da mañá tamén ese venres. Ás 12 van xogar Alcorcón e a Universidade de Alicante, e ás 7:30 van pechar esa xornada pois o campeón de Liga, o Jimber Roldán, e o equipo anfitrión. Pois de clasificarse para a seguinte ronda, o Burela pois vai competir co gañador precisamente desta última eliminatoria, contra o Jimber Roldán ou ben contra o Cádiz. As semifinais están previstas para o sábado, a primeira ás 10 da mañá, a segunda ás 12 da mañá e a final pois será o domingo a partir das 11. Lara, Ourense en Viaria, outro clásico, é un equipo que vos conocedes casi de memoria, non? Sí, a verdad que penso que vai ser un partido apaixoante. Si te paras a pensar, pois, bueno, este ano conseguimos gañar os 3 partidos que xogamos contra elas, os 2 de Liga e o de Copa Xunta, de semifinais, pero tan só por un gol. Son partidos moi igualados que se deciden por detalles. De feito, no último partido na casa, que foi fai un mes aproximadamente, pois empezamos perdendo 2-0 e conseguimos remontar ao final pois e gañar 3-2. Somos equipos que, como ti dis, que nos coñecemos moito, que sabemos as virtudes e os defectos e bueno, eu tamén penso que será outro partido pois que se definirá por detalles. Como decías, non? En Liga 4-5, 3-2, en Copa Galicia como foi o resultado que ahora mesmo? Pois non quero recordar, o sea, non... Foi tamén un resultado axustado, 4-3 ou algo así. Bueno, 3 victorias a ver si conseguides a cuarta, non? Pero é certo que está moi competido. Foron as 3 moi complicadas. Sí, outro día estaba na casa pensando, contra o resto de equipos que se plantan na Copa, non ser o Cádiz, dos 7 primeiros non conseguimos gañarlle os 2 partidos a ningún. Sin embargo, a Ourense sí. Con isto non quero dicir que seña fácil, ni moito menos, que vai ser un partido moi complicado. Pero creo que pode sair ben. Elas teñen pois un poquinho tamén semellante ao Alcorcón, non moito talento individual, moita experiencia tamén. Sí, tamén levan moitos anos traballando xuntas, teñen xogadoras con moita experiencia, tamén teñen xogadoras moi xóvenes de moita calidad, internacionales, como este ano Lucy, que está participando moito na selección española, e son todas xogadoras unha por unha con moita calidad, verdad?
Sobre todo eso tamén, non? Curtidas en 1000 batallas, Ana Moreno, por exemplo, por poñer un exemplo, xente que leva moitos anos aí, Marta, Bea Seijas, Vanessa Barberá na portería. Exactamente. Bueno, cal é un pouco a maneira de xugar do Ourense? Adáptase ben a vosa maneira de xugar un pouco? Como prevés que pode ser o partido? Bueno, eu creo que Ourense leva certo tempo traballando para preparar a Copa, porque o Ourense durante o principio da Liga era un equipo que iba a presionar arriba e que intentaba levar o peso do partido. Sin embargo, eu creo que nesta Copa irá a defender en media pista, máis que nada porque é unha competición que se chegas ao final son 3 partidos e ir a presionar durante 3 partidos é moito desgaste para as xogadoras. Entón eu creo que fará iso. O ano pasado fixo e sereulle moi ben, quedaron campeonas e bueno, espero un partido así. Vai pesar moito o nivel das plantillas, crees? Ou ser unha competición con 3 partidos? Sí, eu creo, bueno, a nivel táctico hai moitos equipos que están moi ben traballados. No partido do viernes está claro que o nivel táctico vai marcar moitos detalles e igual moitos resultados e moitas vitorias. Pero despois o aspecto físico vai ser moi importante para chegar á final ou para conseguir o título. Quen ves polo outro lado do cadro un poquinho quen ves favoritos? Que equipos? A verdade é que non che sabría decir, porque pode parecer a priori que o Atlético é favorito ante o Poio, pero o Poio xa lle ganou ao Atlético na súa casa este ano. Os duelos Alcorcón-Universidade de Alicante tamén son moi disputados, que se deciden por detalles. Non sabría decir un claro favorito en ningunha das eliminatorias, a verdade. Sobre todo, tamén se nota o que comentabas tú un pouco, non? Que xa hai equipos, que enfocaron aí xa meses a preparación para a Copa e outros non puidestes, non? Claro, nós intentábamos chegar ao final de Liga con opcións por ganar o título. Sin embargo, nas últimas xornadas, o Ourense en Vialia, por exemplo, o Alcorcón, nin sequera se xogaban variar unha posición na tabla, como era o caso do Alcorcón, que fixo un partidazo e deu no todo, pero para el non eran vitales os 3 puntos, e nós, sin embargo, pois tiña que pasar unha carambola moi extraña, pero necesitábamos eses 3 puntos. Entón, eles poden ir enfocando os seus adestramentos e todo de cara á Copa, a súa preparación física, e nós estábamos a expensas do que pasara na Liga. Bueno, que che parece o formato da competición, ese formato de Copa? Imagino que é bonito de xogar, non? Sí, é moi bonito. Eu sempre fui partidaria da Copa de 8 equipos, porque nos últimos anos houve algún ano que se fixo de 4 e bueno, quedan moitos equipos no medio da táboa sin ningún obxectivo. Sin embargo, agora, pois, hasta o último momento non se soupo quen era o último equipo que entraba e iso tamén fai moito máis bonita a competición. Bueno, Lara, pois, cando marchades? Cando marchades? Hoxe ás 11 da noite. Hoxe ás 11 da noite. Todavía tedes un viaxe uns 1000 kilómetros, máis ou menos. Máis ou menos, 12 ou 13 horiñas. Bueno, como se levan? Que soedes facer? Intentar dormir? Sí, intentar dormir. Eu personalmente levo unha colchoneta que tiro no pasillo e intentar dormir para que pasen as horas rápido. Bueno, despois tedes previsto algún adestramento ali? Sí, pola mañá o jueves. Moi ben. Bueno, pois primeiro bon viaxe e despois a ver se tedes sorte podedes volver de Cádiz coa Copa. Pois moitas gracias. Un placer terte aquí, Lara. Gracias. Pois despois de falar con Lara da actualidade do equipo feminino, imos repasar o calendario semanal da base do Pescado Rubén, que trae pois algunhas novidades. Unha delas pois é a fase final da Copa da Liga Galega, que se vai disputar en Burela, en Vista Alegre. Pois o Prone Lugo e o Concello de Begonte van xogar unha das 2 semifinais, van ser o sábado ás 4:30, e xusto despois pois vai xogar a segunda semifinal desa Copa de Xuvenil da Liga Galega,
que van xogar o 5 Coruña e o Pescado Rubén Burela, o equipo anfitrión. Así que pois tedes un bonito partido para ver, como digo, repito, ás 6:30 en Burela, en Vista Alegre, para animar aos rapaces a intentar que se metan na final da Copa da Liga Galega. A final dese torneo, o partido decisivo polo título, vai ser ao día seguinte, vai ser o domingo, no mesmo escenario en Vista Alegre, e tamén ás 6:30 neste caso. Así que veremos se os xuvenís pois poden levar o título pois despois da gran tempada que fixeron en Liga. No caso dos cadetes, a fase final da Copa Galega vai se disputar en Lugo, na Casa do Deporte. Vai participar o equipo KDTA, o Pescados Rubén Burela, campeón de Liga. Vai se medir ao Lugo Sala na semifinal, que vai ser o domingo a partir da 1:15. A final dese campeonato galego vai ser, como dicíamos tamén, na Casa do Deporte en Lugo, a partir das 7:15 da tarde. Máis citas, o Alevín A vaise desplazar ao torneo Cidade de Betanzos o sábado, tamén o vai facer ao mesmo torneo o Benxamín A, e pois teremos tamén partidos de pre-Benxamín e de Biberón. O venres ás 7 da tarde no Monte Castelo imos ter un partido de pre-Benxamíns, Pescado Rubén Burela, Santiago de Foz B. Ao día seguinte pois será o turno, xogará o mesmo equipo, o pre-Benxamín, ainda que neste caso xogará contra a Asociación Cultural Deportiva Xove, en Xove no Municipal ás 5:30. E finalmente o sábado tamén vaise disputar o partido de Biberóns entre as escolas de Celeiro Xove e o Pescado Rubén Burela en Celeiro a partir das 11, un partido polo terceiro e cuarto posto da Copa da Mariña. Recordarvos outra cousa máis, que hoxe foi presentado o torneo memorial Heroes do Orzán, que como sabedes vaise disputar en dúas sedes no mes de xuño, o último fin de semana de xuño en Burela, e dentro de un par de semanas vaise disputar na Coruña. Hoxe foi presentado o torneo na Diputación da Coruña. 17 clubes, un total de 350 nenos van tomar parte nesa competición que se vai disputar entre o 14 e o 17 de xuño, que como sabedes pois homenaxea ese torneo de base aos 3 rapaces e aos 3 policías, José Antonio Villamor, Javier López e o burelés Rodrigo Maseda, que faleceron pois no rescate de Tomás Belique, un rapaz checo que morreu tamén pois na praia de Orzán, na Coruña, no 2012. Así que, pois xa sabedes, moitas oportunidades para ver bon fútbol sala. Recordamos esa fase final da Copa Galega Xuvenil que se xoga en Burela. Estaremos, por suposto, atentos aos que fagan as rapazas nesa Copa de España, así que un fin de semana por diante de moito fútbol sala. A semana que ven estaremos aquí con vos en Xogo Bonito para repasar pois toda esa actualidade, todo o que fagan os equipos de Burela na vindeira fin de semana. Ata daquela. Radio Burela, 107.7 FM.